Que hai, familia? Hoxe xa me colledes traballando porque imos facer unha sobremesa e isto é un truco que logo os vou contar. Vamos a meter isto no conxelador. Aí. Moi ben, pois, como vedes, teño 4 ingredientes para facer unha sobremesa que vai estar de rechupete. Isto que metín no conxelador era nata. Para montala ben, temos que ter ben frío o bol, o batedor e a nata. Xa vedes que temos unha mousse de yogur e vamos a facerlle un preve de kiwi. Neste caso, para o preve utilizaremos 2 laranxas, medio limón, azúcar, un pouquiño de xelatina e logo a mousse de yogur pois vai ser unha base con nata montada, claras montadas, o yogur que non podía faltar, azucre e tamén un pouquiño de zumo de limón e xelatina. Pero claro, para esta receita precisamos de uns kiwis bos, kiwis de aquí de Galicia, que xa hai moitos anos que se cultivan en unha das mellores zonas do mundo para os kiwis. Así que vamos a pedir ao noso capitán que nos consiga uns kiwis de categoría. Rafa, compañeiro, fai favor, tráenos uns kiwis. Hola, coronel, oído en Tanquián, en Pantón, Rafa Durán, todo ten son, en provincia de Lugo. Se queres kiwis, eu vouche levar uns kiwis de primeira. Kiwis ou kibis, o que queiras. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, que é o chiste do día, non? Aí vai, dille... Ti eres o técnico, o fillo do técnico de sonido, non? E dille... Sí, ei, va, va. Estou con Manu, de Cofinca Tanquián. Graciñas por recibirnos, Manu. De nada. Digo responsable? Miembro. O sea, non és unha persoa responsable, non? Bueno, en parte. Manu, que traballas aquí na Ecofinca. Correcto. É un negocio familiar. Sí. Teus pais alemáns, que viñeron fai moitos anos aquí, certo? Sí, bueno, o meu pai é inglés, pero a miña nai é alemana. Bueno, eu algo sabía. Aquí estás ti para corrixirme, que sabes mellor da túa vida que eu. O caso é que veño a por kiwis. Kiwis ou kibis, como lle diste? Kiwis, digo, pero creo que o correcto é kibis, non estou moi seguro. Vale, o caso, bueno, cada un que diga como queira, o caso é que isto son kibis ou kiwis. O chef mandoume que lle levara uns bons kibis. Son bons kibis ou non? Son dos mellores. Por qué? Por qué? Bueno, primeiro porque son kiwis ecolóxicos, entón non lle botamos nada de nada, e, bueno, pois o amor que vai ao tratado destas plantas é tremendo, así que... Cando comeza o cultivo do kiwi? O traballo faise todo o ano. Todo o ano. Entre as podas e todo, pero a colleita faise despois das primeiras xeadas en inverno, tamén depende de como foi o ano, pero nos en diciembre suele ser cando temos a fruta lista. Ata cando se recolle? Canto tempo dá froito a planta? A planta dá todo dunha vez, sí. Entón facemos a recollida, pois eso, nunha semana está todo dentro e... Sí. E como sabedes cando o kiwi está maduro? Porque da planta recollese verde, non? Sí. Pois eso, as xeadas son un bo indicativo porque suelen facer o toque final para que a froita empece a madurar e de aí para adelante, pois poñense... É cousa de tocalos, mirar como está a planta porque xa caeron as follas e todo e van para dentro e van madurando pouco a pouco dentro do sitio do almacén. Hai trucos, non, para madurar os kiwis, porque eu sei miña nai, polo menos, que lle pon un plátano ou lle pon unha mazán, ás veces para... Esa é a técnica. Sí. Para que vexes que controlo o que manejo como reporteiro recadeiro. Sempre o servizo do cociñeiro, digo sempre. Dime unha receita cos kiwis. Pois nós aquí facemos mermelada de kiwi, que para min é o mellor que se pode facer con eles, sí. Mermelada. Sí. Eu non sei o noso chef hoxe que vai facer, creo que vai utilizalo a poñerlle, creo que con yogur, non? Bueno, xa o imos ver hoxe no programa, estaremos atentos. Manu, graciñas por atendernos. A ti, home, a vos. Bueno, por certo, Miguel, aí che van... Eu xa non podo máis, Produción, lévalle isto ao cociñeiro. Gracias, capitán. Béxote floxo, Béxote floxo, vas ter que vir a comer unha sobremesa como estas que vamos a facer hoxe. Bueno, a verdade é que un kiwi moi bos, En Galicia, desde hai un montón de anos, é unha potencia do kiwi. Aparte, un kiwi de moita calidade que se produce aquí en Galicia. Pois nada, usaremos o kiwi para facer a segunda parte desta sobremesa, para facerlle unha cobertura
a esta mousse, a esta cremiña de yogur que imos a facer. Ben, imos facer, vamos a ver por aquí, mirade, por un lado, follas de xelatina. Podemos utilizar estas follas de xelatina ou cola de peixe, como tamén se chama, ou podemos utilizar xelatina desa que ven en polvos, sobres deses de polvos. Para isto, vamos a coller un pouco de auga fría. Aí está. Moi ben. E imos meter aquí as follas de xelatina a que se hidraten ben, porque a xelatina para desfacela, primeiro temos que hidratala ben. Así que deixamos aí que se vayan hidratando. Ben, agora temos que disolvelas nun líquido quente. Por esta xelatina hai que disolvelas nun líquido quente. Para iso, vamos coller por aquí e por aquí. Vamos co limón. Imos quentar o zume dun limón. Vamos a exprimilo. Así, moi ben. Nesta receita temos varios cítricos. Temos neste caso para a propia mousse de yogur, temos este limón que lle vai a dar un toque moi especial. Temos logo tamén para a cobertura, temos laranxa e un pouquiño de limón. Nese caso non vai a ser para darlle sabor, senón que vai a ser para que non se oxide. Para facela, imos coller un pouco un coador importante cando exprimimos un zume así de limón, de laranxa así, usar un coador para que non nos vayan nin as pepitas nin a pulpa. Non queremos que se nos vaya a pulpa tampouco. Aí temos, ben. E isto vamos a deixalo para logo facer o zume das laranxas e do outro medio limón. Ben, vamos a darle calor aquí. Aí está, moi ben. Imos quentar un pouquiño o zume deste limón e unha vez que este un pouco que empeza a quentar, engadimoslle as follas de xelatina que temos aquí a hidratar. Mirade xa como estaban de duras e agora xa están reblandecendo, vale? Que non se peguen, así, moi ben. Pois imos co yogur. Esta é unha receita que ten un montón de pasos diferentes, pero é sinxela, xa veredes que ao final non é tan complicada como pode parecer con todos estes pasos. Collemos tamén unha lingua. Aí está. Imos meter aquí o yogur. Eu neste caso fago con yogur natural, un yogur sen azucre, vale? Porque o azucre xa lle vamos a engadir nós. Pero poderíamos facer tamén partindo de un yogur de limón e xa non faríamos este paso de meterlle o limón e de quentar o zume de limón. Simplemente quentaríamos un pouco do yogur e desfaríamos a xelatina no propio yogur, que se nos desfaría perfectamente. Ben, isto xa está hidratado. Moi ben, xa está quentando tamén, xa está aquí quente o zume de limón. Apagámoslle. Mirade, agora temos que escorrer ben a xelatina. Escorrémola. Nos queda aquí outra folliña. Moi ben. E aí, agora, coa axuda dun garfo, vamos a disolvela neste zume de limón que está quente. E aquí se disolve perfectamente, mirade. Xa non hai nin rastro dela. Moi ben. Aí a temos. Listo. Xa temos outro paso listo. Esta auga vamos a tirala, pero o bol vamos a deixalo porque aquí vamos a remollar a seguinte xelatina. Eso sí, a auga temos que desbotala porque temos que coller a auga ben fría para a próxima xelatina. Ben, aquí engadimoslle o azucre. Isto xa para fora. E remexemos un pouquiño. Que se mesture ben o azucre co yogur. Mirade. E xa sacar isto ao lixo. Así. Moi ben, mesturamos un pouquiño que enseguida se desfai, enseguida se mestura o azucre co yogur. Aí está. Ben, o zume de limón ca xelatina. Engadímolo. Aí está. Moi ben. Xo temos. E agora mesturamos outra vez. Mesturamos ben hasta que se incorpore perfectamente
o zume este de limón ca xelatina. Con isto que vamos a conseguir? Pois ca xelatina vamos a darlle moita consistencia a este postre e cando despois a refríe vai a quedar moi densiño, como unha mousse perfecta para coller con culler esa suavidade na veciño. boca. Hombre, Isa, que tal? A ver, traioche o batedor que me prestache o outro día. Home, falta me fai, Oiches. porque hoxe estou aquí con unha sobremesa que, moi faiche falta. Home. Mira, con ferramentas así xa dá justo traballar, Home. A miño ao lado desto, claro que é. É de que xoguete. isto se axuda moito, non? É que es Un madre, batedor isto bate profesional axuda moito. Pois mira, eu aquí teño yogur con zume de limón e xelatina. Xa Sí. a mitad da receita está feita, pero ahora quédame, teño que montar, por un lado, Vas batir. claras de ovo e por outro lado teño que montar nata. Nata. Que che parece As se dous. facemos unha competición? Hai unha carreira. Unha carreira. Home, a ver, vanme ganar, por supuesto, pero... Bueno, pero eu fajo, Eu creo que ti eres unha muller valiente que te pos con... Pois mira, Veña, con todo. Con este xaco poñemos... que traio. No, para ti vouche vale. poñer un pouco máis fácil. Teño un vale. truco que lle expliquei antes á familia. Temos no congelador metido un bol con batedor e canata, para que este ben frío e se monte moito mellor. Daquela eu monta nata. Monta a nata, anda. Ti vas ao fácil. Eu vou cos ovos. Ah, moi ben. Claro, eu vou ir cos ovos. Vamos a facer separar as claras das xemas. Ai, tome, non sei se este era polixo. Así. E así. Ui, que frío. Daquela Claro. así monta máis rápido. Así monta moito máis rápido. En cambio, hai unha diferencia cos ovos. Os ovos ten que ser ao revés. Os ovos teñen que estar do tempo ou incluso hai varios tipos de merengues que se montan quentes ou con calor. Como, por exemplo, moi ben. o merengue italiano, que se fai con almíbar, o merengue suizo, que se fai en riba dun baño María. Bueno, pois Claro. eso as E montan claras máis rápidas de ovo. montan máis Home, claras. ibache dicir eu, a ver, danos aquí uns truquiños, non? Claro, Para pois- montar as claras, porque a mí Pois sempre mira, me pasa estas nada. vamos a reservalas para facer unha cremiña, un flan ou algo, xa Vale. Pois Sempre me dá moito chollo. Eu vou montar as claras, que levan máis chollo, e ti a nata. Veña. Xa verás que iso monta moi rápido, A ver, Veña, vamos. Va. Bueno, Aí. Tens que montar toda, que vaya toda. que presión. Home, pois mira que iso monta rápido, Creo que lle vou ganar. Home, Aí, que se note o brazo. xa verás, va. Ai, que bo. Home, mira. Eu xa estou máis vermella que as claras. Eu xa estou a acabar, Xa estou a rematar. E se lle dou así? A ver, ó, bateches máis claras que a min, Miguel? Que va, eu esta primeira ou segunda que monto, nada máis. Isto... Bueno, a máis vouche Ai, enseñar, que mal. vouche enseñar un truco. Eso xa está. Eu xa acabei. Eso podes dar a volta ao cunco. Isto, sabes o truco para saber se están ben ou non? Hai que darle a volta así, e se non caen, é que están... Tan perfectas, se fago. A ver, Non podo facer o déxame mesmo. que lle dou un pouquinho. É que ti empezaches aí, mi madriña querida, dixen, xa virei vermella, tú. Pero que, mira, xa me Non poño ves? perdido, non ves? Mira, ai, estes mandiles tan bonitos que teño, xo poño de verdad. Aí vai. Veña. Aí, xa tes, xa casi a tes. Un pouquiño máis. Pero esta vai aguantar como esa, podes ir dar a volta ao cunco, non? Bueno, Non, non lle prova des. prova na túa. Eu na miña... Queres que remateu xa? Ai, si, outro pouquiño. Ai, isto, mira, non hai gimnasio que poñan Ai, isto. non. Ai, Te das conta? Mira, facemos unha sobremesa destas á semana e xa está. Bueno, si non a comes todos os días, porque podes facer un ao día, pero non comela, senón Tamén é o verdad. comido polo servido. Totalmente. Nada, isto xa está. Bueno, xa ves que tamén é doado de montar a... Vale, digo eu, así daquela, xa nos contas aquí outro truquiño. Quero dicir, eu ás veces entra a dúbida da nata, poñolle azúcar ou non? Claro, depende para a elaboración. Depende para a elaboración se o que sea. precisa a claro, elaboración. eu, se te fixas, eu teño aquí unha receita que teño 3 elaboracións por lo que Sí. di. Eu o azúcar botiño aquí xa. Por lo tanto, vale. non preciso que yo bote aquí.
Vale. Se é un merengue para usar solo un merengue para unha tarta, para unha torta calquera ou para facer un merengue ao forno así, claro, tes que engadirlle un pouco de merengue. Tamén hai outro truquiño, que para que monte ben a clara, unhas ariñas de sal e monta millor. Vale, eu digo porque ás veces, por exemplo, unhas fresas con nata, algo simple, pero se quero botar azúcar, pode botar. Claro, que lle E pones. monta igual. Sí, monta. O que pasa é que o azúcar debemos de botar casi ao final de todo. Cando xa está a nata casi montada. Moi ben. Cando xa está así montada, pois engades o azúcar e non baixa ni nada, non tal. Claro, ás veces entrame esa dúbida. Importante é o tema de ter moi frío. Xa ves que eu non metín a refriar solamente a nata. Metín a refriar o cunco e mano batedor. Porque así, ao estar todo frío, monta antes. Mira, está perfecta. Mira, agora sí. Xa temos lista. A ver, casi. Ves? Mira, acaba ela, xa. Que ben me quedou, Home, que non é a primeira que montas. Sobre todo festa, seguro que non é a primeira festa, pero nata... Mira, pai, que ben me quedou, vale, tampouco podemos darlle de máis. Vale. Porque se lle damos de máis, a nata convírtese en mantequilla. E se o separas, non? É cando este creo que xa me pasou algunha vez. Ves, eu xa sabía que... Bueno, pois mira, xa temos aquí todas as partes da nosa elaboración. Da nosa receta de hoxe. Claro. E agora o que facemos é, vamos a sacar daqui todo o sucio. Moi ben, moi ben. E agora, xa con esta mesma lingua que temos... Xa traballei hoxe. Xa hoxe xa non vas a zumba. Xa non vou ao gimnasio. Ben, engadimos de aquí, mira, vou ver como toda esta nata. Bueno, e non sei se terás que ir a dormir unha siesta. Marcho xa. Pois mira, isto é unha forma de pasar... Levamos unha quenta, Te das conta... Bueno, eu non, eu... Isto é para batir outra máis, se queres. O que pasa que... Aí está. E agora as claras de último. Agora as claras, sí. Isto vamos a incorporar primeiro isto, con movimentos envolventes. Ahora, eso é, que pongo moitas receitas. Pero por que eso? Ti sabes por que se... Sí, para que despois quede máis esponxosiño, máis aire, non? Polo medio, é que isto que fixemos nós, esta técnica de bater, o que facemos con eses movimentos circulares e batendo, estamos incorporando burbuxiñas de aire. Se isto ves, se te fijas, está cheo de burbuxiñas. Eso é burbuxas de aire que lle matemos ao meter. Se nós aquí ahora batemos en riba desto, pois o que facemos é desfacelas. Claro. Por eso, se ya metemos ahora así, pouco a pouco, e damos voltas con movimientos envolventes, mestúrase ben e non perde ese aire que metemos. Sí, ese aire, efectivamente. E así nos queda unha mousse, nos queda... Sí. Eu eso fago os biscoitos tamén, E despois quedan así, Home, claro. Me gusta a min que fagan así. Moi ben, pois mira, pois hai bizcoitos que son hai bizcoitos xaponeses, bizcoitos de yogur e de queixo, así que fan, que eses, bueno, son como esponxas tal cual, Ben, xa temos a mestura toda, mira. Despois leva aquí. Despois vou non facer, mira onde vou meter, porque... Ai, mira. Claro. Ai, racións individuais, moi ben. Está para min. No, este é o meu, este é o de papá, home. O despois do traballo que pasín, este era para o que ganaba o concurso. Así que, este toca a min. A ti ainda creo que teño outro por detrás, teño un chupito así, é o que che vou a dar. Un chupito de xa o bien preparado, e este é o meu, fixo. Pois mira, xa temos a mousse de yogur, que isto podemos facer de dous xeitos. Por un lado, podemos facer isto que fixemos agora, e logo metelo xa nunha manga pasteleira e metelo a refriar un pouco na nevera. E logo rechear. Ou ao revés, agora metémolo xa a manga, recheamos e metémolo a refriar. Antes de meterlle a cobertura de riba. Moi ben. Pois deixate daquela. A que reches todo, eu xa virei despois. Só que teño fríos. Aquí xa viras a buscar o premio. O que quedaches de segunda, Claro, de segunda. Tampouco non había máis que dous, pero bueno, quedaches de segunda. O importante é participar, sempre. Sí, aí tes razón. E sobre todo despois merendar. Vale, chao. Bueno, xa vedes que é unha receta sinxela, que ao final, ainda que ten varios pasos, que son moi doados de facer, non? Xa temos, mirade como queda, de xugosa, bueno, a verdade é que queda moi ben. Isto, como vos decía, pois, eso, se o metemos agora nunha manga e o metemos a refriar, nos endurece xa un pouquiño e nos queda moito mellor para rechar, pero bueno, tamén nos vale así, que é como vamos a facer agora. Temos por aquí unha manga, vamos a dar a volta así a primeira parte, para non manchar, e cerrar, moi ben. E imos botar aquí, aí, así. Pouquiño a pouco, aproveitando todo.
Bueno, así. E agora, para que a xelatina actúe, debemos de poñelo a refriar. Podemos metelo nos vasos directamente e metelos a refriar na neveira, ou, neste caso, o que vamos facer é meter a refriar así, vinde comigo. Porque eu vendo que teño moito lambón aquí no equipo, e máis xa me chamou a miña filla Sara que lle faga media dúcia deles solo para ela, pois xa teño outra manga preparada. E xa a teño refriada. Con unha horiña, 2 horiñas, lle chega ben. E agora, mirade con que textura xa nos queda. Recheamos aquí, así. Aí, vamos a poñer aquí, así, para que vexades mellor. Mirade que isto é moi sinxelo, agora mesmo solo é rechear estes botes. Así. Moi ben. Aí estamos. Moi ben. Nos vai a dar, pois máis ou menos, para esta mestura que fixemos, estas cantidades, para 10 botes, xa vedes. Poden ser, eu fixenos non excesivamente grandes, non? Porque as sobremesas tampouco deben de ser demasiado grandes. Aí temos, vamos a aproveitar, aí, hasta a última gota. Moi ben, isto botámoslo para lavar. E agora asentámonos un pouquiño ben. Listo, nada, imos a metelos a refriar mentre facemos o preve de cobertura. Aí temos. Moi ben, xa temos a parte máis complicada, xa a temos lista. Agora vamos ca cobertura, co preve. Para isto precisamos 2 naranxas, medio limón, pois o azucre, se o kiwi está ben maduro, non precisamos botarlle moito azucre, porque xa ten bastante doce, non? Eu aquí teño como 4 culleradas, 3-4 culleradas de azucre. Ben, imos coller, xa tíamos aquí un cunco para a xelatina. O que usamos antes, collemos outra vez auga fría e metemos a xelatina, así, 3 folliñas de xelatina para a cobertura. Aí temos, moi ben. E deixámola aquí que se vaya hidratando. Aí está, moi ben. Por outro lado, imos coller unha xerra para bater e un batedor. Porque agora, todos os líquidos e o kiwi e o azúcar, antes de facelo, vamos a trituralo e logo quentalo, xa quecelo, cocelo xa con todo triturado. Poderíamos facer ao revés. Poderíamos, pois, botar os kiwis, meterlle os zumos e todo eso, e logo triturar. Pero temos, igual se nos oxidaba un poquinho o kiwi, por eso preferimos triturar todo e logo, pois, xa utilizamos. Ben, vamos cas naranxas. Aí está. Aí temos. Moi ben. Así, pusimos ben as laranxas, o limón, o medio limón tamén que temos. Aí está. Moi ben. Así. Aproveitando todo o que poidamos. Neste caso non lle botamos a reladura, pero esta reladura, tanto da laranxa como do limón, tamén lle quedaría moi ben. Tamén poderíamos utilizala e darlle un puntiño máis cítrico a este preve, a esta cobertura que lle vamos a facer a sobremesa. Aí está, pouquiño a pouco, que casi nos bota por fora, con tanta pulpa que ten. Vamos a darlle aquí unha voltiña, para aproveitar todo o zume. Aí está. Aí temos. E terminamos de exprimir. Moi ben. Vamos a darlle outra voltiña por aquí, para aproveitar ben todo o zume. Aí está. Moi ben. Así, collemos con cuidadiño, de non derramar nada, e botamos aí o zume. Se despois ainda nos queda un pouquinho máis, ainda lle engadimos aí. O azucre, para dentro. Agora, imos pelar, así. Imos sacarlle a pela. Como estes kiwis non son moi grandes,
imos utilizar pois como 5 kiwis. Sacamos a pela ben, con cuidadiño. Indo recordo cando probín os primeiros kiwis, ao lado da miña casa había unha pequena tenda de alimentación, o supermercado Álvarez. Recordo que hai moitos anos que está pechado, e cando chegaron os primeiros kiwis era unha novidade, era algo daquela valían 100 pesetas cada kiwi. Pero era tamén algo... Enseguida meu pai, que era moi inquieto, enseguida conseguiu unhas plantas e aos poucos anos xa tiñamos kiwis na casa xa plantados. E a verdade é que aquí en Galicia agora hai por todos lados kiwis e danse moi ben. Parece ser que o noso clima e a terra daqui de Galicia que é moi boa para este cultivo, non? De feito, se cultivan moitísimas toneladas deles e de moi boa calidade. Moi ben. Vamos a botarlle. Estes están ben maduriños, por iso tampouco non engadimos moito azúcar. Isto tamén hai os kiwis, cando se recollen verdes totalmente. Moitos de vos os sabredes que teredes seguramente kiwis na casa. E logo aguantan moitísimos meses sin madurar. Despois, para maduralos, hai que nos pon con mazáns ou que nos pon metidos así nas follas de periódico ou en palla. A verdade que é moi curioso, non? Unha froita que aguante tanto tempo así sin madurar e logo que de repente en pouco tempo que madure, non? Bueno, a mazán se utiliza moito para eso, non? A mazán, co ácido málico que ten, pois axuda a madurar as froitas e as verduras, non? Así. Moi ben, pois isto ao lixo. Estes gardámolos para o desayuno. Se os colle a miña maica, xa fai ben conta deles. Non hai un día que non tome 1 ou 2 kiwis a mañán, para almorzar sempre. Pero a ela gustanlle moi verdes. Eu eso non podo con eles. Ben, imos co batedor, co brazo batedor, e metemos así ben para o fondo e trituramos pouco a pouco. Moi ben, xa está listo. Vamos con isto para lavar, aí temos, e sacamos o brazo batedor, e xa o teríamos listo para poñer ao lume. Ben, encendemos o lume, aí temos, vamos a ver se temos aquí un pouquiño máis de zume para aproveitar. Agora, aí está, e isto xa o botamos para lavar. Ben, xa temos, fixadvos que cor máis chula, máis bonita que ten. Vamos a engadilo aquí a este cazo no lume. Aí está. E agora simplemente temos que darlle unhas voltiñas. Temos a xelatina aquí hidratada xa. Agora, tan pronto isto quenza un pouquiño, pois vamos a incorporar. Bueno, familia, xa só me queda rematar o previa cobertura que vamos a botar por riba os vasiños que temos xa a refriar. Nada, vou a botarlle esta xelatina que xa temos ben refriada, escurrímola, e nada, vémonos nun intre na mesa para emplatar. Tomade nota, así se fai unha mousse de yogur con salsa de kiwi. Poñemos 4 follas de xelatina a remollo en auga fría. Quentamos o zume de limón, engadimos a xelatina escorrida e disolvémola. Por outra banda, montamos a nata máis as claras de ovo a punto de neve. Mesturamos con movementos envolventes o yogur, a nata e as claras. Enchemos unha manga pasteleira ca mousse e deixámola a refriar 1 hora na neveira. Para facer a salsa, hidratamos outras 3 follas de xelatina. Trituramos os kiwis cos zumes e o azucre e poñemos todo ao lume. Cando empeza a ferver, agregamos a xelatina remollada e mesturamos. Servimos a mousse en vasiños, ca salsa de kiwi por riba, follas de menta e framboesas. Bo proveito! Familia, xa temos a nosa sobremesa rematada. Mirade, engadímoslle un pouquiño do preve este de kiwi que ten, bueno, un arrecendo espectacular. Metémoslle un pouquiño de menta para darlle un pouco de cor e unha frambuesa.
Non me diredes que non ten boa pinta para quedar moi ben un día calquera de unha cena, unha comida ou un día de festa, un postre espectacular. Bueno, recordade que nos vemos mañán e paso lista.